Nin o mal tempo existente impediu que esta mañá un grupo duns 70 mariscadores a pé, coa axuda do persoal da propia confraría, regresase aos areais para retirar as algas existentes. Temos a praia bastante chea de verdello, eso que xa hai 3 semanas que estamos quitando un montón de toneladas, xa hoxe quitamos a mañán solo sobre 7 toneladas, e a tarde vai ir o barco grande tamén, que quitará 3 toneladas, e, bueno, así mañán e tarde, aproveitar esta marea viva a pé para quitar moito verdello, porque hai bastante ainda, aí se ven un vendaval fuerte, bota para a terra, pero por ahora, hoxe, pasea un vento, pero non botou o verdello para a terra, e, bueno, temos que ir toda a semana e quitar o máximo posible. É unha práctica habitual por estas datas. A proliferación das algas coa suba das temperaturas no verán pon en serio risco a supervivencia futura do marisco. Xa hai bastantes anos que non hai tanto verdello, non? Igual hai 20 anos por aquí, como este ano, hubo 3 veces, nada máis. Este ano hai moito porque, bueno, xa dixen antes que hubo moita calor, varios meses sin chover, e iso pois vai crecendo o berberecho na praia, e, bueno, cada vez hai máis, e xa empezamos hai 3 semanas, mañán e tarde, pero prolifera moitísimo, crea máis verdello, e, bueno, temos que atacarlle, como dixo eu, mañán e tarde, e, bueno, a ver se quitamos o máximo posible. Se hai moita abundancia, asfixia o marisco, non pode alimentarse, e máis non respira, non colle oxígeno. E, bueno, por iso hai que quitalo, porque se deixamos, é unha manta que cubre toda a praia e matanos todo o marisco, por iso nós temos que quitalo. Temos que quitar o máximo posible, nunca vas quitar todo, pero, bueno, se quitamos o 80%, pois é mellor para que non morra tanto o berberecho como a ameixa. Segundo explicou o patrón maior, os traballos prolongaránse durante toda esta semana, aproveitando as mareas vivas propias deste mes de agosto.